Rianxo continúa impulsando a mellora de servizos básicos no rural cun importante paquete de actuacións en abastecemento e saneamento. Nos vindeiros meses executaránse varias obras en diferentes parroquias cun investimento que supera os 700.000 euros. O abastecemento de auga e o saneamento seguen a centrar boa parte dos investimentos municipais. O Goberno local de Rianxo destaca o elevado ritmo de obras que se mantén dende o inicio da legislatura, tanto en fase de licitación como de execución. Bueno, pois a verdade é que seguimos cun alto nivel de obras, tanto en licitación como en execución. É unha tónica dende o comezo da legislatura, estamos moi contentos por isto, evidentemente. Neste mesmo momento, pois, como digo, pois, seguimos con ese alto nivel, non? A última actuación anunciada é a licitación dunha obra para levar a rede de abastecemento ata o núcleo de Tronco, na parroquia de Rianxo. Un proxecto valorado en máis de 200.000 euros que permitirá dar servizo a unhas 15 vivendas. Damos a semana pasada unha importante obra para dotar de abastecemento o núcleo de Tronco na parroquia de Rianxo, unha obra que supera os 200.000 euros e que permitirá conectar á rede aproximadamente 15 vivendas que hai ali neste núcleo, non? Esta vai sumar a unha serie de obras que van a estar en execución nos próximos meses e que están xa licitadas e adxudicadas dende fai unhas semanas. A esta actuación sumaránse outras xa adxudicadas para ampliar as redes de abastecemento e saneamento en distintos puntos do municipio, concretamente nas parroquias de Taragoña, Asados e Leiro. Estou falando dunha obra para dotar de abastecemento o núcleo de Outeiro, na parroquia de Taragoña, tamén unha obra para ampliar a rede de abastecemento e saneamento en Vilas e en Villanustre, na parroquia de Asados, e outra obra tamén para ampliar estas dúas redes, tanto abastecemento como saneamento en Meiquís e en Or, na parroquia de Leiro. En conxunto, os proxectos mobilizan alrededor de 700.000 euros. Ademais da ampliación das redes, inclúese tamén a reposición dos viais afectados polas obras. Entre todas estas obras que estamos comentando, pois aproximadamente estamos falando de uns 700 e pico mil euros de investimento para ampliar estas redes, e non só, porque unha vez que están eses traballos feitos, o que se fai tamén é repoñer o firme dos viais afectados e quedar o núcleo con ese firme tamén renovado, non? Por tanto, bueno, un investimento importante, como dixo, para seguir dotando de servizos fundamentais as nosas aldeas e para adecuar os accesos a estas aldeas. Dende o Concello subliñan a importancia destas actuacións para garantir servizos básicos e responder ás necesidades actuais da poboación, especialmente nun contexto no que os problemas de auga se fan cada vez máis frecuentes durante os meses de verán. Evidentemente, non, estamos falando nun dos casos de dotar de saneamento as moitas das vivendas do noso municipio, tamén da rede de abastecemento de auga. Cada verán a falta de auga é maior importante en algúns dos núcleos por traídas veciñais que non dan abasto, que o mantemento que requerirían cada vez é máis custoso e máis difícil de levar a cabo. Por tanto, o noso deber é estar aí, ir complementando a rede de abastecemento e de saneamento tamén, por suposto, non? Estamos no siglo no que estamos e, por tanto, ter todas as casas conectadas á rede é o que toca. Unhas demandas históricas nalgúns núcleos ás que o Executivo local asegura estar dando resposta de maneira progresiva. En algún dos casos, son moitos anos que se leva esperando por este tipo de actuacións e, por tanto, nós moi contentos de poder ir dando resposta pouquiño a pouco a este tipo de demandas. O obxectivo pasa por seguir estendendo as redes municipais de abastecemento e saneamento para garantir servizos esenciais en todo o territorio e mellorar a calidade de vida da veciñanza das distintas parroquias.